Estes son algúns dos ingredientes que imos precisar. A maioría da nosa horta. Cenoria, cebola, leituga, pemento verde, pemento vermello, champiñóns, cos que imos facer estes corazóns recheos. E ademais teñen moitas vitaminas, minerais e fibra. Sen grasas. Recheamos a leituga. Agora vamos facer unha vinagreta que leva os seguintes ingredientes: cebola, pemento verde, pemento vermello, pepinillo e todo ben picadiño. Unha vez rechea a leituga, botamos a vinagreta. Comezamos a cociñar coa axuda de unha lenta. Nunha tarteira botamos aceite de oliva, perexil e alho. Engadimos champiñóns e cebola. Isto non foron os ratos, é que estamos preparando patacas a velar. Poñemos as patacas a velar a cocer. O salmón é un peixe azul, que é rico en omega 3 e en proteínas. E ademais é un peixe semigraso. A técnica máis saudable é cociñar ao estilo papillote. Empregaremos papel de aluminio Para facer un paquete hermético que meteremos no forno. Empezamos co salmón en papillot. Primeiro botamos a cebola e o champiñón. E agora poñemos o salmón enriba. Terminamos con un pouquiño de sal e unhas gotas de aceite. Metemos no forno a 190 graus e retiramos cando o papillote este inflado, aproximadamente 15 minutos.